nunha carta de Federico García Lorca a Manuel de Falla de agosto de 1923 comparte: no se puede usted imaginar cómo le recuerdo cuando toco la guitarra y quiero sacar a la fuerza su maravilloso homenaje a Debussy, del que no consigo más que las primeras notas. Es verdaderamente gracioso. Mi madre se desespera y esconde la guitarra en el sitio más raro de la casa. Yo escribía de Lorca a Falla, no 23, compositor que coñecerán a no de Fanor, sobre este homenaje a Debussy. Campos, por los diferentes povos y cidades, especialmente no caso de Lorca, polo sur de España e polas Castillas. Nun traballo que estaba coordinado polo Centro de Estudios Históricos, que foi unha importante institución a nivel nacional, dirixida por un galego tamén, por un coruñés, como foi Ramón Menéndez Pidal. E en todo este traballo que realizaba de investigación recuperou diferentes cancións populares que hoxe en día pois, coñecemos en moitos casos as súas melodías, pero que en moi poucas ocasións coñécese onde ven todo ese repertorio. Así que de todas as cancións vou a compartir agora dúas, que son En el Café de Chinitas, unha canción de Málaga que leva o mesmo nome dese café teatro
Goya, Burdel, etcétera, que había no centro de Málaga e que pechou co comezo da Guerra Civil. E despois un segundo que es Los Cuatro Muleros, unha canción totalmente popular de Granada, dunha zona de Granada e que normalmente ubicábase en época de